tardes a todos. Está pechada a porta do fondo? Sí. Pois eu poñer mascarilla. Cada unha coas súas teimas. Moitas grazas a todas as persoas que tivechedes a ben a chegarvos a esta librería, llevada a cabo por Gonzalo e Maribel, entusiastas libreiros e excelentes persoas. O meu rol é de facer de anfitrioa literaria entre o presentador do libro, aquí á miña dereita, e o autor deste libro no medio de nós, titulado Ejecución e outros silencios. Antes direi que coñecín a Paulino hai uns anos, nas tertulias en torno a Xesús Alonso Montero, con Gonzalo Allegue, Estro Montana, César Conqueiro, Miguel Murado, Xosé Alén, algúns presentes aquí no público. Sei de él, de Paulino, que é gran lector, e sei tamén da súa paixón polas letras, polas mulleres poetas, polas outras non sei, polas poetas sí, e polos grandes autores. Suficientes razóns para estar ao seu carón na presentación do seu libro, o seu primeiro libro, inda que publicou outro antes, pero a súa primeira novela. A diestra de Paulino, Xesús Alonso Montero, a Xesús, coñezo de moito máis atrás. Era o meu colega no Instituto de Ensino Secundaria Alexandre Bóveda, en Colla, nun curso bastante convulso, no que recordo presentarnos de noite un grupo de profesores con el, no domicilio do delegado de Educación en Pontevedra, e a súa muller decirnos que non nos podía recibir porque xa estaba dormindo ou na cama. E a contestación enérxica de Xesús Alonso Montero daquela foi: sabe vostede, o noso instituto arde e nós estamos dentro. Aínda así, a pesar da súa contestación enérxica, volvimos sen cumprir o noso cometido, que non era outro que de dar queixas ao delegado de Educación polo estado en que estaba o noso instituto daquela. De Xesús Alonso Montero sobran as presentacións, pero algo direi del, unhas palabrinhas. Direi deste prolífico e polifacético escritor, membro da Real Academia Galega, expresidente da mesma, que ten unha carreira tan extensa como son as súas inquedanzas literarias, sociais, humanas e políticas. Grazas ás súas antoloxías e colectáneas, foron dignificadas en Galicia as nosas figuras literarias, as de aquí e as do exilio. Son máis de 50 libros os publicados. Segue en activo. En concreto, no ano 21, publicou un libro, Dicionario da Nova Literatura Galega. Neste 22, publicou dous. Non chegou con un, publicou dous. Un dedicado a Florencio Delgado Gurriarán, poeta na terra, na guerra e no exilio. E outro, en castelán, Antonio Machado, El hombre y la obra de Machado dentro de las coordenadas del franquismo. E agora hai pouco, no recital poético organizado por esta servidora no 16 deste mes, recitou poesía deste autor, o que se dedican as letras galegas este ano, de Florencio Delgado Gurriarán, nun poema moi significativo dedicado ao que foi presidente de México na época en que había tantos exiliados españoles ali e que tamén os acolleu este presidente. Un poema que o escribira Florencio Delgado Gurriarán precisamente dedicado a él no momento do seu pasamento, e que se titulou Nenia a Tata Lázaro. Así que así seguimos demostrando co que fai, que está en plena forma, que está activo, que é polifacético, e que se ten que poder recitar nun recital poético, recita. Non la boa por ti. Ten a palabra Xesús Alonso Montero. Bueno, boas tardes.
eu sempre teño unhas palabras que parecen protocolarias e que saen do corazón para esta librería, que eu creo que é a librería máis comprometida coa causa do libro que hai en Vigo, que hai en Galicia ou que hai quizáis en España. Por lo tanto, eu sempre veño aquí como se fora a miña casa. O día 20 tamén estuve emparzado aquí para presentar un libro sobre a gran actriz galega que viviu no exilio en Francia desde os 16 anos, María Casares, un libro de Isabel Hermida, unha actriz hoxe bastante coñecida aquí en Galicia, e o día 20 estaremos aquí presentando ese libro. Pero, bueno, hoxe de quen hai que falar é de Paulino Ambrosio Costas, pero o seu nome literario parece ser, así é como figura neste libro, Paulino Ambrosio. De feito, eu agradezo moito as palabras de Estela Maris González Balbuena, pero aquí a quen vimos a arroupar, a quen vimos a homenaxear, a quen vimos a acompañar é fundamentalmente a Paulino. Moi agradecido, naturalmente, por esas inmerecidas gabanzas, pero, repito, o noso papel é estar apoiando a presentación do primeiro libro literario de Paulino Ambrosio. Digo do primeiro libro literario porque, como dixo ben Estela, hai un libro anterior que se titula no ano 2008 Cosal nas mans, que estaba en galego, pero que de feito é, como el mesmo ten dito noutras ocasións, un libro fundamentalmente etnográfico a partir de determinadas fotografías as que el pon textos axeitados a ese tipo de fotografías. Hoxe Paulino estréase como escritor literario, non como etnógrafo, non como antropólogo, que a antropoloxía e a etnografía pertence ao seu primeiro libro, o do ano non 8, ano 12, perdón. 12. Sí. Aquel libro estaba dedicado a seu pai e a seu avó, que foron mariñeiros. Aquí está a nai de Paulino, que non sei se foi mariñeira, pero en todo caso foi a esposa dun mariñeiro e filla dun mariñeiro. O meu papel debería limitarse a facer unha presentación do autor e que o autor nos presente o libro. E se eu son un pouco afortunado presentando o autor, e se o autor, pese aos seus nervios, é algo afortunado presentando o libro, pois naturalmente vostedes e outros que poidan vir a partir deste momento, pois terán interese polo libro. Pero se el mo permite, ademais de falar do autor, porque está ben que dun autor que por primeira vez se presenta na sociedade literaria, alguén, neste caso tocoume a min, faga algunhas indicacións de tipo biográfico e de tipo bibliográfico. Quizáis nisto eu teño un pouquiño de deformación profesional. O profesor que conta a vida do escritor que ten que explicar aos seus alumnos, ou tamén a deformación profesional de quen ten escrito bastantes libros sobre distintos autores, sobre todo galegos, pero algúns non galegos, en que é inevitable facer unha incursión, incluso grande, na biografía. Se non se entende ben a biografía dun autor, non se entende ben a súa obra. De aí que moitos libros, poemarios, tratados, etc., anteriores a Cristo, por exemplo, non os entendemos moi ben porque non temos ou temos escasísimos datos da biografía dos seus autores. Paulino é un home de 55 anos, salvo que minta o seu carné de identidade, e hoxe presenta o seu primeiro libro literario, que é un libro de relatos. Ten relatos inéditos moi anteriores á data de hoxe. Estudou o bacharelato no Instituto Alexandre Bóveda
Hai que remarcar que estudou o bacharelato cando xa non era un neno de 13, 14, 15, 16 anos ou un adolescente, xa fixera o servizo militar, e ese é un dato moi importante. Tiña unha madurez que probablemente non tiñan outros alumnos, que era do instituto nocturno, e ali tivo a sorte de encontrar un ou varios profesores de literatura, máis de literatura probablemente que de lingua, e nalgúna desas clases, pois el contraeu un virus, o verme da literatura. E eu voulles decir algo que é a razón fundamental ou casi a única pola que estou aquí. Eu coñezo a Paulino aproximadamente desde hai 2 anos, como acaba de sinalar Estela, é habitual nunha especie de tertulias que en galego normativo chaman faladoiros que temos no Café Verona, e todos están invitados a esa tertulia, que é unha tertulia aberta, donde se fala de casi todo, e incluso se fala ben moitas veces da xente, porque as tertulias, os faladoiros, son casi sempre, pois, empresas de maldicir, non é así. Ben, en Paulino vin o que nunca vira na miña vida, e teño bastantes anos. O día 28 de novembro cumpro 94, digo por se me queren mandar un regaliño que eu recibirei con moito interese. Bueno, pois na miña vida de 94 anos, profesor oficialmente como catedrático da Escola de Magisterio de Santiago desde o ano 1956, xa choveu bastante, polo tanto teño tido na miña vida moitas relacións, coñecín moitos alumnos, coñecín moitos colegas, coñecín moitos investigadores, tiven ocasión de tratar a moitos escritores, algúns deles que xa parecen míticos, como é o caso, por exemplo, de Otero Pedrallo. Ben, pero creo que nunca me encontrei cunha persoa con tanta paixón pola literatura. Persoas con paixón pola literatura, non sei se hai moitas, creo que cada vez menos, porque vivimos cada vez nun mundo moi distinto, pero hai as suficientes para que nos decatemos que esa paixón é moi importante. Pois eu, na miña longa vida profesoral e literaria, nunca encontrei un home desta paixón. Certo que un pode ter unha gran paixón literaria como lector e non ter as condicións suficientes para ser un escritor ou para ser un gran escritor. Pero hoxe, á altura do noso tempo, 2020, ou no 2000, ou no 1900, ou no 1950, quen non sexa un gran lector, quen non sexa un voraz lector, que non teña unha amplitude verdadeiramente grande de lecturas, que se despida de ser escritor, porque o escritor ten que nacer, pero o escritor estáse facendo todos os días, e sin lecturas non hai. Eu moitas veces quedo sorprendido das lecturas coas que nos sorprende ali no noso faladoiro Paulino. Paulino lee libros, algúns que me consta que son moi importantes, que eu non lín, e que quizáis xa non chegarei a ler, porque eu que levo leendo toda a vida, eu ainda non lín o Quixote, como lle pasaba a un monstro da literatura que se deu na historia da humanidade, que se chamaba Marcelino Menéndez y Pelayo, que unha vez pedironlle un libriño sobre o Quixote, dixo que o sentía moito, pese a que lle daban moito diñeiro polo libro, porque para escribir un libro sobre o Quixote, dicía don Marcelino, que era un sabio, hai que ler o Quixote, e el só o lera 20 veces. Eu, que non son, en primeiro lugar, don Marcelino, non lín o Quixote máis que 7 veces. Non estou facultado a escribir un libro sobre o Quixote. Pois ben, con isto quero decir que sin as lecturas hoxe non se pode ser escritor do noso tempo. Os escritores teñen que ter moitas lecturas, os escritores teñen que ter moita ambición literaria, os escritores teñen que ter moita formación cultural. Eso, claro, fainos pensar
que o propio Paulino, se algún día examina con imparcialidade, con objetividade a súa propia vida e compara os relatos que el facía hai 8, 9, 10 anos cos relatos que hoxe nos ofrece aquí, naturalmente hai unha madurez nestes relatos que non había naqueles relatos. Escritores predilectos, escritores que son verdadeiros deuses para Paulino, son un home que se apelidaba Salinger, entre outros moitos, unha muller chamada Silvia Plath. E de feito o libro empeza cunha cita bastante extensa de Silvia Plath en que fala das súas desventuras e do difícil que é vivir, Todos sabemos cal foi o final, os 30 anos de Silvia Plath. É que o libro o entendín moi mal, pero bueno, felizmente tiven ocasión de ler onte unhas declaracións que fixo para a Voz de Galicia Paulino, e creo que non o entendín moi mal. No libro, isto teñeno que saber, no libro hai bastante dramas de persoas. No libro hai bastante soedade. Hai moitas vidas solitarias, sobre todo vidas de mulleres. Non sei se poetas ou non, como dicía a presentadora inicial, pero bueno, mulleres que pasean, supoño que tamén por Cangas ou por Vigo, porque non é difícil pensar que nunha das historias, polo menos, Vigo e Cangas son os límites do escenario da historia que ali se intenta contar. Algo que hai que decir, porque hai que decir o que non é Paulino. Paulino non é profesor de literatura. Paulino non traballa, por exemplo, nunha editorial. Paulino non é licenciado en Filosofía e Letras. Paulino fixo o bacharelato, que eu saiba non iniciou ningunha carreira, nin de letras, nin de ciencias, porque sempre que se fala aquí ou fora de aquí do autor dun libro, pensamos en persoas que son profesores de literatura, periodistas, persoas licenciadas en letras que traballan nun editorial, que polo tanto están sempre no oficio, e cando xa fora de editorial ou fora da aula do instituto ou da universidade están na casa, bueno, eses momentos que non lle deben á profesión, a profesión venlles ben, porque ser profesor de literatura non é negativo, é máis ben positivo para ser escritor de 5 a 8 da tarde na casa, ou de 8 a 10, ou de 2 da mañán a 4 da madrugada, depende dos hábitos que teña o escritor para escribir. Este libro nace como tiña que nacer, porque todos nós falamos hoxe deixando xa os problemas que tiveron os autores anteriores ao 20, pero cando falamos de García Márquez non falamos dos problemas que tivo García Márquez para publicar o seu primeiro libro. García Márquez non naceu traendo debaixo do brazo 100 años de soledad, pola que podía haber tiros entre todos os editores do mundo para publicar ese libro. Paulino é un home de Vigo que traballa como comercial nunha empresa, que nin pola súa profesión, que nin pola súa economía, que nin pola súa familia, que nin polo seu ámbito social, é unha persoa que estea hoxe na punta da pola da sociedade viguesa, non digamos xa dunha sociedade maior, a galega ou a española. Non é nada diso. É un comercial. Este comercial, pois, en todo caso, como traballador desa empresa, queira ou non queira, ten que ler todos os días o texto da vida. Eu, algunhas veces, discrepo mínimamente de Paulino, porque a min dá a impresión, pero é unha impresión miña, dá a impresión que Paulino está máis entregado á literatura que á vida, e cree que a vida é a que é contada na literatura,
E na literatura a vida é distinta, bastante distinta, que paga a pena facer o esforzo de ler o texto da vida, cando un colle o autobús, cando un vai ao traballo, cando un inicia as vacacións, cando un vai a unha manifestación para que lle suban o salario, etc, etc. Todo iso pode converterse en literatura. A literatura non suple a vida, a literatura enriquece a vida, a literatura ilumina a vida. E isto está moi claro en calquera dos 7 relatos que hoxe nos convocan aquí, porque son relatos sobre historias da vida, sobre todo protagonizadas por mulleres con problemas, por mulleres con dificultades, por mulleres que moitas veces nunca viron pasar o sol por diante da porta. Se foran da aldea, entenderían moi ben o que isto significa. Unha muller que nunca viu pasar o sol por diante da porta é unha muller que se cadra non vai ter ningunha pequena colleita na súa vida. Nin un amor, nin un mozo, nin un matrimonio, nin unha fortuna, nin nada. Nunca pasou o sol por diante da porta. Pois ben, Paulino ten que publicar o seu libro, e ten que publicar o seu libro a partir da vida, a partir dos poucos aforros, supoño, porque teño a impresión de que non é rico, ou dame a impresión de que non o é. Parte dos seus pequenos aforros, pois, envírteos en publicar este libro. É unha edición de autor nunha imprenta que se chama Gráficas Luar, de aquí de Vigo, pero é o comenzo que tiveron moitos outros escritores. Cantos escritores empezaron dun xeito ou doutro pagando a edición do seu primeiro libro. Se me permiten, vou facer unha pequena excursión polo libro, pero unha excursión externa. O libro ten unha cuberta, ten unha tapa, como diría Luis Sebane. Na cuberta hai unha ilustración que en parte repítese na contracuberta, un fallo do editor, que neste caso o autor, é que non se di de quen é a ilustración. Pero estas cousas suceden cando un vive tan orfo, porque cando un vai a unha editorial digna de tal nome, estas cousas fainas moi ben a editorial. Na páxina de créditos pon quen é o autor desa ilustración. O libro ten un título que decía un amigo noso, Estromontaña, que é un libro que é un título que se relaciona moito con algo que sucedeu hai anos, o día 27 de setembro, e cando Franco fusilou, executou os últimos executados polo franquismo mentras el viviu, entre eles un rapaz galego chamado, apelidado Baenas. Porque o título titúlase Ejecución e outros silencios, polo tanto é inevitable a relación esta entre as execucións que houve o 27 de setembro. Pero isto non vai da guerra civil, non vai do franquismo, non. As historias protagonizadas por estas mulleres deprimidas, se me permite o participio paulino, son historias que el viviu ou coas que el conviviu ou que el coñece ben de hai un ano, de hai 2, de hai 3, non máis, son historias de agora, probablemente nalgún pub, porque o pub é o escenario do primeiro relato, quizáis o relato que máis me gusta a min, se tivese que escoller algún dos 7, bueno, por eso falo do pub. Non sei por que se titula E outros silencios. Quizáis, porque en algún final silencianse cousas que, en todo caso, é unha especie de desafío para que o lector tamén contribúa a construir o final.
pero bueno, non tive ocasión nunca de preguntarlle por que outros silencios. E logo hai unha cousa que os profesores de literatura, que queirase ou non, a formación académica ten as súas deformacións, bueno, pero tamén ten as súas virtudes. Nun libro, naturalmente, ten que haber un autor, ten que haber un título, e de pronto neste libro non hai, por exemplo, un prólogo. Nin el fai un prólogo, nin un amigo, un profesor, quen sexa, fai un prólogo. É un libro un pouquiño insólito. É certo que hai unha lapela, como se di en galego normativo, as solapas, que eu creo que non está escrita pola súa man, está escrita por man allea, porque aquí aparece unha palabra que eu utilizo moito en catalán, lletra ferit, eu non son o autor ou o coautor da lapela. Ben, o libro, repito, non leva un prólogo, nin propio nin alleo, leva esa lapela, e non di, como dixen, quen é o ilustrador do libro, que quere decir que non hai un editor detrás, non hai unha editorial, e o libro, como xa saben vostedes, está escrito en castelán, o que non é ningún milagre. Cando Paulino foi por primeira vez solicitado polas musas da narrativa, e 15, 20 anos, non sei, el, sin pensar en que idioma ia a escribir, empezou a escribir, e se cadra, cando chegou ao final da primeira cuartilla, dixo: tate, isto está en castelán, aínda que eu, con algún que outro amigo, fale en galego. Pero iso que sucedeu a 15, 18, 20 anos, probablemente era a expresión do que sucedía na sociedade galega. Na sociedade galega, en moitísimas familias, nas cidades, fálase en castelán, e aínda que el xa coñeceu unha educación bilingüe que eu non coñecín, de todos modos, unha boa parte da televisión, da radio, etc., funciona na sociedade en castelán. Por lo tanto, está mellor instalado literariamente en castelán que en galego. Os escritores que un bo día deciden comprometerse con carácter definitivo coa causa da lingua galega, bueno, fanno despois dun proceso de maduración persoal, despois de moito estudo, cando consideran que a súa lingua de instalación é o galego. Por lo tanto, está ben que estea escrito no idioma no que el está instalado, porque cando un escribe nun idioma no que un non está instalado, as deficiencias son notorias. Eu non debería de falar do libro, agora que fixen unha pequena semblanza do autor, pero quero determe un pouco, sobre todo no primeiro relato. O primeiro relato dos 7 titúlase Isabel, é un relato dunha extensión media, porque hai relatos de 2 páxinas, de 4 ou 5, hai relatos de unhas 20 páxinas, Isabel son 13 páxinas e media. Que pasa no relato Isabel? Bueno, no relato Isabel pasa o que contra Paulino, xa o verán, pero permítanme, para que eu poida falar non só do relato Isabel, senón tamén dos outros 6 relatos, dicir, do conxunto do libro, permítanme que lles conte unha historia unha historia miña, e dasa circunstancia de que onte a noite, cando me deitei, pois, bueno, tiño unha certa preocupación, porque quería facer unha chuleta, esta que teño aquí, que a fixen o día seguinte, hoxe, pero durante algún tempo, durante uns minutos, eu estive pensando no que debería dicir, sobre todo o que debería salientar, destacar dos 7 relatos. E soñei.
Eu non sei se vostedes soñan, pero eu soño moito, entre outras cousas porque durmo moito. Durmo 11 horas, 12, moitas veces, polo tanto soño moitas cousas. Soñei que unha muller, quizáis de 40 anos, pois tiña que todas as noites facer un traballo bastante penoso, ir a unhas oficinas e despachos da administración pública, onde fose, e limpar eses despachos e esas oficinas. Esa muller traballaba desde as 9 da noite hasta as 12 ou máis. Esa muller resulta que levaba de viúva 2 anos, o seu home morrera nun accidente laboral, extrañamente. Logo soubose que non fora un accidente laboral, pero quizáis para non pagar unha indemnización resolveron as cousas quen fose. No soño as cousas non son moi precisas. Pois ben, esa muller unha noite e outra e outra e outra vai traballar. E esa muller é curiosa. Esa muller que bebe moito, porque todas as noites ao saír vai a un pub. E non vai bailar, non vai ligar, se se me permite este infinitivo. Vai tomar un whisky no barullo da xente. E quere embriagarse un pouco, máis que tomando un whisky ou 2, ou os que sexan, co barullo da xente, sobre todo da xente nova, que era a que frecuentaba ese pub. E o día seguinte a mesma historia, e a mesma historia un día despois, etcétera, etcétera. Ela chega a casa a 1 da mañán ou así, despois de sair con varios whiskies tomados do pub, e atópase a 2 fillos, un de 6 e outro de 7 anos. Fíxense o meu soño, este era preciso, que eran 2 pequenos, un algo maior. Os nenos non cearon nin están deitados, están abrazados. A min aquilo de abrazados emocionoume moito no soño, cando ao despertar tamén me puxen a examinar o soño. A muller que fai mentres traballa ten que limpar despachos de abogados, de economistas, de funcionarios de moi distinta profesión e condición, e polos obxectos que teñen na súa mesa ou no seu armario, sabe se son homes, se son mulleres dunha idade ou doutra, se son homes de idade andada ou de idade nova. E hai dúas cousas que o intrigan moito. Nun armario hai unha gravata, castellano corbata, de tipo clásico, e nunha mesa hai sempre un libro, ao parecer aberto pola páxina 32. No meu soño esa precisión aparece. Non sei, eu non lín a páxina 32, no soño non se lé. Ben, continúa o soño hasta que un bo día pasan determinadas cousas, pero aquí empeza o meu soño a confundirse. Parece que ela volve ao pub, e no pub encontra, non sei de que maneira, o home da gravata e a muller do libro. E aquí termina o meu soño, que digo que no último episodio, se se me permite a expresión, é bastante confuso. Pois ben, isto que acabo de contar, Paulino sabe moi ben que é o argumento da súa primeira narración, do seu primeiro relato. Titúlase Isabel, a protagonista chámase Isabel. E a miña pregunta, que é a pregunta aquí dun teórico da literatura, isto que acabo de contar non é literatura. Pero nas 13 páxinas e media do relato titulado Isabel, do libro que hoxe nos convoca aquí, é literatura. O que eu acabo de contar é un fragmento da vida dunha muller, da protagonista, que se chama Isabel,
E todos temos contado tamén soños, pero todos temos contado episodios da nosa vida, episodios que poden interesar ao noso interlocutor, porque son amigos nosos, porque están interesados polas nosas cousas, etc. Pero, en todo caso, por moi ben que os contemos, estamos facendo unha fotografía dun fragmento da vida. Eso non é literatura. Porque se alguén intenta escribir un relato de 13 páxinas e media, de 4 ou de 220, con este argumento pode facer un relato magistral ou pode facer un bodrio. O argumento está aí, o argumento está aí. Por lo tanto, que quero decir con isto? E aquí casi debería terminar, aínda que vou pedir uns minutiños máis. Quero decir que Paulino, non só polas súas lecturas, senón porque ten dotes de escritor, de narrador, neste caso de narrador, foi capaz de organizar unha historia, unha trama, uns episodios, de combinar uns personaxes, poucos, uns personaxes, de tal maneira que a nós interésanos ese relato como texto literario, como un texto que ilumina esa historia que eu contei, que era unha historia de vida. Se isto se dá, sempre que vostedes lean, estamos falando de narrativa, non de poesía, nin de teatro, estamos falando de narrativa, e aquí de narrativa curta, de relatos máis ou menos curtos. Sempre que vostedes lean unha historia en que casi non pasou nada, que pasou, e iso é interesante, non é? Eso pasou, é interesante porque me pasou a min, ou lle pasou a un amigo, ou lle pasou a un familiar, etc., etc., sexa un episodio positivo, sexa un episodio negativo, pero non pasa dai. Mentras que quen escribe ese argumento faino de tal maneira que a vida queda iluminada. Por iso, a literatura non é unha fotografía da vida, parte da vida, pero ilumina a vida, é reveladora, é reveladora. Eso é toda a literatura, a poesía mesma, a poesía mesma. Donde están os aspectos nos que o escritor converte este fragmento da vida nun relato literario que eu lín hai cousa de un mes ou case un mes e que me interesou, pero agora que tiña que tomar unhas notas, relín o libro e quedeime con este relato, seleccioneino, e decateime que aquí está o noso escritor. O noso escritor, probablemente tamén con aquilo que aínda non é a grandeza del, algunha das limitacións, porque eu vou ler o final do relato, e o final do relato invítanos a colaborar demasiado aos lectores. Estaría ben que o finalizara el, que nos dixera que é o que temos que pensar. Pero, bueno, non é a primeira vez na historia da humanidade que se escribe, que se finaliza unha gran novela con un final tan aberto e tan ambiguo que o lector ten que poñer un esforzo tan grande casi como do escritor. Porque Isabel, que é a protagonista, nunha ocasión a primeira vez chega á súa casa e a 1 da noite. Ela ven xa de tomar os seus whiskies, cansa de traballar, e todos os días esa monotonía. Supoño que de traballar e de cobrar pouco, dato que omite o noso autor, e que non sei se está ben omitilo, porque que gañaría? Que gañaría? Porque ao final resulta que un bo día vai ao pub e encontra unha muller que ela non coñece. E esa muller está lendo o libro aquel que ela vía todas as noites na mesa e que tenno aberto pola páxina 32. E faise amigas, que eu tamén aí, eu quizáis son un pouco marxista,
Por iso sempre boto de menos, digamos, estas incursións na realidade. Esa muller gaña moito máis que esta limpadora. Esta muller é probablemente abogada ou economista, porque é unha funcionaria da administración pública, que ten diñeiro para libros, etc, etc, e que tamén ten problemas, os que sexan, pero problemas non é rica, cuidado, porque un pode perder un amor, un pode perder o seu mozo, un pode perder un fillo, etc, etc, pero se a perda se produce nunha muller de 40 anos pobre ou nunha muller de 40 anos rica, a repercusión espiritual é distinta. As clases sociais están aí, e os ingresos están aí, e os recursos económicos están aí. Por eso eu creo que o final é moi elíptico, como todos os finais del. Pero bueno, eso tamén ten o seu encanto, porque amigan de tal maneira a do libro, a funcionaria do libro, e ela que foi na vida de Isabel pois un consolo, o que non sei é como poden ter tanta amizade unha pobre e unha rica, persoas que viven en mundos tan distintos, pero antes disto a pobre chega á súa casa e encontra os seus filliños, 6 e 7 anos, que non cearon e non se deitaron, porque están sin a nai. Pero están abrazados, e ese abrazados é un dos momentos máis iluminadores, porque aí aparece toda a riqueza espiritual do relato. Aqueles neniños están totalmente desamparados, non teñen pai, e a nai aparece a 1 da mañán, ebria, casi sempre ebria, e ela encontraos moi abrazados, estánse defendendo, e o que fai xa sin darlles a cea é deitalos, acaricialos un pouco e andando, atoutiñando, porque está un pouco ebria, vai á súa habitación e ela deítase tamén. Pois ben, en canto ao libro, dixen ao principio que Paulino pon demasiado ás veces o acento nos libros, na literatura, e polo tanto pon algo menos de acento na vida, no libro da vida. Pero neste volumen de 7 relatos, creo que en 6 deles hai sempre un libro, un texto. O libro é moi importante, que quere decir que Paulino ve a vida a través dos libros, máis que ver a vida a través da vida. Sí, o libro é moi importante, tan importante que xoga un papel importante tamén, claro, neste relato. Fíxense ese soño que lles contei e que inventei, evidentemente, e que foi un resumo bastante pedestre pola miña parte das 13 páxinas e media do relato de Paulino. Este termina desta maneira: la chica escuchó interesada. Ese encuentro casual y adorable fue el comienzo de una amistad sincera que duraría para siempre. Aquí é donde eu, que son aspirante marxista, lle poñía algúns reparos. Bebieron juntas y compartieron la tristeza y los sinsabores de la vida. A rica tamén ten sinsabores. Esto le hacía llevar un poco mejor sus fatalidades. Aquella misma noche, al salir del pub, vio a un hombre de edad avanzada, grandullón, de pelo blanco, haciendo cola para entrar. Llevaba puesta una corbata. Isabel se dio cuenta de que aquella corbata de corte clásico que lucía el hombre era la que colgaba todos los viernes de una percha en uno de los despachos. Isabel sonrió, la comisura de sus labios transmitía por primera vez en mucho tiempo esperanza y ganas de vivir. El hombre entraba en el pub y ella
regresaba feliz a su hogar con el deseo de abrazar muy fuerte a sus dos hijos que dormían acurrucados en el sofá. Quere isto decir que foi xa feliz para sempre, traballando mal paga, 4 ou 5 horas de noite nesas oficinas públicas? Bueno, sobre isto tampouco hai que dar datos, isto non é unha tese de doutoramento, non é un tratado sociolóxico, non é unha biografía minuciosa, e aquí nós podemos escribir outro final. E o final, que é moi elíptico, que é moi ambiguo, é un extraordinario final que eu no meu soño, que utilicei agora aquí como truco para que vostedes viran ben que diferencia hai entre a vida e a literatura, entre un episodio que contamos nun café a un amigo, un episodio da nosa vida ou da vida dun amigo común, e eso convertido nun texto literario. Observacións sobre os finais, sobre todo, teño algunhas máis verbo de algúns dos relatos, pero aquí quen ten a palabra é el. En todo caso, se tivese que dedicarlle un minuto de recapitulación o que eu estou pensando do escritor que acaba de nacer públicamente, do escritor que acaba de entrar en sociedade, diría que neste libro están apuntadas moitas cousas que nos fan pensar que será bo día cando dentro dun ano, de 2, de 3, con máis madurez, atento evidentemente á literatura, pero moi atento tamén á vida, como será ese libro? Estou seguro que será un libro aínda máis maduro, e que será un libro con finais elípticos e ambiguos, pero quizáis máis ricos, aínda máis ricos que o final do primeiro relato, o titulado Isabel, que acabo de ler. Xa dixen ao principio que hoxe non se pode ser escritor se un non é lector ou se un non é bo lector. Estas dúas circunstancias danse, a de lector e a de bo lector. Si o lector, insisto nas mesmas palabras que utilicei xa noutros momentos da miña presentación, sabe poñer o acento na vida, aínda que non deixe de poñer o acento na literatura, iso enriquecerá o seu propio texto literario. A min gustaríame, dentro de 15 ou 20 anos, cando as circunstancias fagan que eu xa non poida vir presentar un libro aquí, que Paulino veña a presentar o seu enésimo libro, o quinto, o sexto, o séptimo, e digan que razón tiña aquel tal Alonso Montero que terminou dicindo que xa me gustaría a min que me recordaran por presentar o primeiro libro de Paulino Ambrosio. Bueno, buenas tardes. Les agradezco la asistencia a la presentación de mi primer libro, en este caso un libro de relatos, como ya sabéis, titulado Ejecución y otros silencios. La portada del libro pertenece, ya lo visteis antes, pertenece al cuadro del pintor noruego Edvard Munch, titulado La danza de la vida, creada entre 1899 y 1900, donde se observa a una mujer de mediana edad, de luto, con su mirada ligeramente baja, que expresa decepción. Bien, antes de nada quiero decir que mi pasión por la lectura y la escritura no habría sido posible sin las enseñanzas de un buen profesor de literatura que tuve en el instituto cuando realizaba mis estudios de bachillerato en Colla II, Alexandre Bóveda. Nunca había escuchado a ningún profesor hablar de literatura con la pasión y la entrega con que aquel hombre lo hacía. Eso que quede claro. Bien, el libro comienza
como dijo don Jesús, el libro comienza con una cita de los diarios de la poeta norteamericana Sylvia Plath. Me pareció adecuada por la fuerza emocional y existencial, ya que las protagonistas del libro, en 4 de los 7 relatos que lo componen, en la desgracia de sus vidas, manifiestan la necesidad de ser escuchadas y comprendidas. El hecho de que las mujeres sean protagonistas procede del propio mundo femenino que yo he observado siempre con atención. En este sentido, debo decir que mis modelos literarios han sido siempre escritoras, por ejemplo, Carson McCullers, Flannery O'Connor, etc. De ellas aprendí la mirada femenina, el hecho de que no son las mujeres las que viven con mayor preocupación y tensión la existencia. Vamos a ver. Ejecución y otros silencios, como acabo de decir, es un libro de 7 relatos. En 5 de ellos las mujeres son las protagonistas. En sus vidas cotidianas están presentes la soledad y el individualismo en un mundo egoísta y adverso. El que da título al libro, Ejecución, es una distopía con un fondo que invita a la reflexión sobre un mundo sin valores y donde ya no hay esperanza y nada tiene sentido. El último relato, aparentemente absurdo, de temática kafkiana, trata de un hombre de avanzada edad que se queda atrapado en un ascensor y las paredes comienzan a cerrarse hasta aplastarlo. El relato ofrece distintas interpretaciones sobre la capacidad de las personas a distorsionar lo que es la realidad, ¿no? La vida. En general, hay una línea temática que une todos los relatos del libro. Una línea que va de la soledad a la locura, pasando por diferentes y graduales situaciones dramáticas. De todas formas, no quiero que salgan de aquí con la idea de que es un libro destructivo, pesimista o trágico, porque hay historias con finales esperanzados. Debo decir que estructuralmente, o sea, desde el punto de vista técnico, ningún relato tiene una conclusión cerrada. No hay final, porque el final solo llega con la muerte. Antes, siempre pasan cosas que pueden cambiar el rumbo de la vida. Cada lector, cada persona que lea este libro, debe sacar sus propias conclusiones. Este libro, de alguna manera, para mí es como un homenaje a mis autores preferidos de la literatura que ejercieron una importantísima influencia en mi pensamiento y en mi escritura. Como ya dije antes, por ejemplo, Carson McCullers, Anton Chekhov, William Faulkner, Essa de Queiroz, Albert Camus, J. de Salinger, etc. Aquí quería hacer un hincapié en la figura de Salinger. Para mí Salinger es un escritor clave, una lectura casi obligatoria y diaria. Soy consciente de que temáticamente no hay paralelismo entre mis relatos y los de este maravilloso autor norteamericano. Quizá en este sentido sea Carson McCullers quien más me ha influido, pero mi devoción por la escritura de Salinger es infinita y me estimula cada vez que me siento a escribir. Bueno, y ya para terminar, quiero expresar 2 agradecimientos a Estela Maris, poeta, traductora y excelente agitadora cultural, por haber aceptado mediar en la presentación de este acto. Muchas gracias, Estela, y gracias también por tus versos y tus excelentes traducciones de francés. Por último, 1000 gracias a don Jesús Alonso Montero por sus palabras y por el hecho de acompañarme hoy. Sin duda alguna, es un lujo, algo que agradezco infinitamente porque manifiesta una vez más la generosidad de uno de los hombres claves en la literatura gallega. No es fácil que una persona de su categoría apadrine a un autor que está empezando en estas lides literarias. Confiero que el hecho de haber aceptado esta presentación me conmovió y habla por sí sola de la grandeza de una persona que desde la altura de su carrera como erudito y hombre de letras muestra hacia personas como yo. Que conste que no es la primera vez que lo hace. Los autores jóvenes en una y otra lengua tenemos en don Jesús Alonso Montero un apoyo. Como autor, espero estar a la altura de su gesto,
Si no lo conseguí, pido humildemente su benevolencia y prometo, en este momento, tratar de ser cada día mejor escritor, porque es una deuda que tengo con él y con su generosidad. Hasta aquí, bueno, pues es mi relato. Le doy las buenas noches y muchas gracias por asistir aquí al acto. Moitas gracias a todos por vosa asistencia e xa sabedes que se queredes dedicatorias de Paulino, achegadevos por aquí que ele estará pendente de estrenar a súa primeira dedicatoria. Gracias, Estela. Hasta a próxima.